Y creo que non debemos de denominala reforma laboral. Creo que con toda crudeza que temos que denominar a esta acción política, a esta decisión que toma o Partido Popular, é golpe de Estado contra o dereito no traballo. Porque transforma de maneira radical, acaba con todo aquel dereito laboral que tiñamos e que conocíamos hasta agora. Mirade, o mencionaba Serafín, hasta aquí, en ese control brutal que teñen dos medios de comunicación, de transmitirnos esa idea de que hasta parece que somos culpables de ter condicións demasiado beneficiosas, de ter condicións de abuso dentro das empresas, parece que son a clase traballadora, os salarios da clase traballadora, as condicións de traballo os que están provocando esta crisis. E non é certo. O ano pasado se fixeron no Estado español 18 millóns de contratos. O doble que en Francia. 18 millóns de contratos entre parciais, contratos dunha hora, contratos de varias horas, contratos de poucos días, contratos a tempo parcial por poucas horas, contratos de interinidade, contratos de sustitución. 18 millóns de contratos, todos precarios. E se está dicindo que o mercado laboral é ríxido e que hai que flexibilizálo máis. Contratos por ETTs. Hai que abrir máis o abanico, ao parecer. No, o problema desta crisis. E vamos a ter que pedir perdón por ter tantas e tan maravillosas condicións de traballo. Acabaremos chegando a ese estado de catarsis donde non podremos explicarnos por qué e en que momento chegamos hasta aquí. O Partido Popular tomou unha decisión que xa estaba pensada, premeditada, era exactamente o que lle estaba requerindo o Fondo Monetario Internacional e os poderes financieros. Transferir rentas do traballo ás rentas do capital e, a súa vez, esas rentas do capital aos bancos, para que sigan invertindo na débeda pública, para que se sigan facendo multimillonarios. Sí, parece que temos as mesmas indemnizacións e contratos blindados que os executivos da banca. Parece que a clase traballadora ten ese tipo de ventaxas. Esta reforma laboral, e debedes pensalo, e unha situación moi clara. Pensar en Euskadi, co mismo dereito e as mismas condicións de traballo que aquí, en Euskadi, teñen un 40% máis de salario que nós, o tuveron sempre, e, sin embargo, teñen a mitade de paro que temos en Galiza e no resto do Estado. Máis alá, fixémonos en todos e cada un dos países da Unión Europea que están en peor situación económica. Aqueles que hoxe están con amenaza de intervención. Todos eles e cada un deles, Grecia, Portugal, Italia, Estado Español, Irlanda, son precisamente os países que sempre tuveron os salarios máis baixos e estruturalmente peores condicións e máis precarias no traballo. Acaso eso, ao largo de todos estes anos, fixo máis competitiva esa economía? Fixo que estes países estuveran nunha situación de maior ventaxa? No, sempre estuvimos peor. Esa é a realidade. E por qué? Porque veredes, o capital productivo, o valor que transferimos nós con o noso traballo, é realmente o valor que os menos vale. Oxe, non se lle dá importancia o traballo e se está devaluando. Entonces, a partir de aquí, o que se está facendo é que cada unha das decisións que se tomen sea para darlle maior proveito ao capital máis grande, ás multinacionales e fundamentalmente ao capital financiero. Mirar, esta reforma ataca a diferentes frentes á vez. Cada un deles o que é a columna vertebral do dereito no traballo, o dereito máis necesario. Primeiro, despidos. Deixa en completa indefensión, por primeira vez, desprotexe completamente os traballadores dentro da empresa. Non é reducir de 45 a 33. Non, non.
con carácter general, todos sus despidos van a ser a 20 días, máximo 12 mensualidades. ¿Y por qué? Pues veredes, porque se les posibilita, se les facilita a las empresas a que argumenten para tratar un despido colectivo individual únicamente razones de competitividad, previsión de perdas, disminución de ingresos, ainda que a empresa en ese momento tenga beneficios. A disminución de ingresos en un momento como ese puede ser razón de causa objetiva de despido. Y además desaparece a tutela administrativa. Es decir, un informe de autoridad laboral ya no vaya a ser preceptivo. Vos podedes imaginar en qué escenario nos vamos a encontrar a partir de ahora. Crean por primera vez un despido libre en empresas de menores de 50 trabajadores y trabajadoras, porque les conceden o privilegio a este grupo de empresas para que puedan contratar hasta un año a trabajadores y a trabajadoras con periodo de prueba hasta ese año. Es decir, antes de que finalice el año, rescindo ese contrato por no superar el periodo de prueba y no hay indemnización. Pero además, o grave es que si les dice usted contrate do desemprego con ese año de prueba y vaya a tener hasta 4.500 euros por cada contrato, va a poder desgravar o 50% do que signifique a prestación de desemprego de cada trabajador o trabajadora durante un año. Es decir, yo creo que realmente os están invitando a que roten y fagan multitud de contratos de este tipo. Además, pensar una cosa, se trata de crear empleo, ese ya está diciendo a las empresas, ustedes, empresas de menos de 50 trabajadores, pueden contratar de esta manera, entonces no superen más de 50 trabajadores, no crezcan, no tengan más de 50 trabajadores, porque si pasan de 50 trabajadores, no podrán llegar a este tipo de contratos. Esa es una de las principales e más denostables y tremendas medidas que pudo adoptarse en este sistema de la transición hasta aquí. Nunca antes habíamos llegado a una situación tan brutal y tan agresiva como en este momento. Segundo, lo que se trata, y lo decíamos al principio, es de desvalorizar el trabajo, reducir los salarios, darle posibilidad a todas las empresas de obligar a xente a que trabaje más y a cobre menos. Pero ahora, de facto, por ley. ¿Y cómo van a hacer? Negociación colectiva. Todos los convenios, si es posibilita a las empresas do tamaño y con número de trabajadores o trabajadoras que tengan, que puedan hacer su propio convenio, a carta. Es decir, el convenio de empresa podrá ser inferior en condiciones aos convenios de referencia, aos convenios provincial o de sector. A empresa podrá pactar o su propio salario en condiciones menores, con más horas de trabajo, con peor salario. Pero aquí hay un problema, porque con toda a precariedad que existe, con esta situación tremenda en la contratación, en donde la mayoría son eventuales, realmente, ¿qué tipo de convenios van a poder defender los trabajadores en estas empresas? Si estamos hablando de esto, de los contratos de un año, o de toda eventualidad y precariedad que conocemos, ¿qué tipo de convenios se van a crear ahí? Y además se les está diciendo a las empresas, oigan, empresas de un mismo sector, de la misma actividad, cualquiera de ellas, que tienen que competir entre ellas, se les está animando a que cada una rebaixe y reduzca las condiciones hasta donde pueda, en caída libre, porque van a competir entre ellas. Va a llegar un empresario y va a decir, esta empresa que fai o mismo que nos, tengo salarios más baixos que nos, y trabaja más horas que nos, por lo tanto, tenemos que baixar por debaixo deles. Esa va a situación, va a ser a situación que se va a retroalimentar a partir de ahora en la negociación de los convenios. Por tanto, desaparece ese derecho, esa protección que tiñamos en la negociación colectiva y fijarvos hasta dónde llegamos, como si eso fuera una amenaza para la estabilidad del empleo, para la economía, cuando después de tantísimos años y de pelear tanto y en cada convenio llegamos a los salarios que tenemos en la actualidad.
É que realmente temos tanto despois de pelear tanto como peleamos? E a onde nos queren levar en este momento? É tan absurdo que se plantea que se poida contratar os desempregados para traballar nas administracións públicas, nos servicios públicos. Polo tanto, se lle está dicindo as administracións, os concellos, as diputacións, a Xunta, a todo o mundo, despidan ustedes aquel personal con contrato laboral, reduzcan gastos na administración porque poden ter parados os que non llevan ter que pagar ni un solo euro. Eso é crear emprego. Eso é revitalizar a economía. É deso do que se trata, en definitiva. Se lles está dicindo a CTTs que a partir de agora podrán actuar nas mesmas condicións co INEM, van a poder actuar como axencias de colocación, co que pode significar de trascendental no feito de que, según o informe que teña cada un dos traballadores que circule por esas ETTs, terá máis ou menos posibilidade de ter emprego. Nos van a chantaxear. A decisión que tomou o Partido Popular, animada por a banca, a COE e o Fondo Monetario Internacional e obrigada por os bancos alemáns e franceses, nos leva ao desastre, nos leva a que nos vayamos empobrecendo todavía máis, nos leva a que as generacións do futuro vivan con pánico, e non podemos vivir con pánico, porque pensaron a cousa. En todos os retos da historia, todo que nos levamos enfrentado á clase traballadora, cada un dos dereitos que temos, os fomos construindo a salto e a golpe de riñón e con sangre moitísimas veces. Cada un dos dereitos, o da seguridade social, os das proteccións ao desemprego, o ensino público, cada un deles foi froito do noso traballo, foi froito da nosa unión da clase traballadora, foi consecuencia de todo eso, e nos arrebatan dun golpe. Compañeros e compañeiras, non queda máis remedio, porque o ataque é contra toda unha clase. Se alguén aquí, e todos somos clase traballadora, se cree que escondéndose, vivindo con pánico, baixando e aceptando as condicións, as situacións casi infrahumanas e de supervivencia, pode estar protexido, se equivoca. Isto é un ataque contra todos e todas, contra toda a clase traballadora, contra toda unha clase, e todos os que representamos esa clase estamos amenazados. Esa é a gran realidade desta puñetera reforma laboral, deste golpe de Estado contra o dereito no traballo. Polo tanto, non entendemos como a estas alturas, coñecendo o que significa todo iso, que todavía UGT e Comisións Obreiras estén pensando se van a convocar unha folga xeral, porque non hai explicación para eso. Aquí se trata de ser ou non ser. Ou son eles e desaparecemos nós, ou somos nós e lles permitimos que sigan vivindo. Aquí a maioría social somos que representamos a sociedade, os que creamos o valor e a riqueza neste mundo. Non son eles. Aquí non son os empresarios os que traballan. Ainda que tamén as pequenas e medianas empresas van ser vítimas de todo isto. Porque aquí as pequenas e medianas empresas no Estado español, que representan o 90% do total das empresas, viven do consumo interno, viven da capacidade de compra de cada un de nós. Se vamos a ter menos rentas, se vamos a ter menos salarios, a economía se vai a desplomar. Non van a vivir sen nós, non é posible. Esa regla é matemática. Polo tanto, se queren perseverar en eso, se confían que esa salida nos levará ao desastre. Vamos a atacar este problema, vamos a facerlle frente e non nos quedará máis remedio que solucionalo. Posiblemente, nun caso e nunha situación como esta, non chegue con unha folga xeneral. E é o que nos debíamos de plantear, porque lle dimos demasiadas oportunidades. Creceron nesa ambición tan desmedida e se creen que poden impoñernos todo, hasta esta dictadura dos mercados. Non é posible. Vamos a responderlles. Non queda máis remedio. O é isto ou non é nada, ou é a barbarie. Nada máis. Moitas gracias.